pola invernía que levamos, a escuma depositando no límite até onde a marea sobe. Tamén eu desexei subir na liña que o debuxo demarcou antes do regreso a un lugar polo que non volveríamos cadrar nunca. Ás veces ollo eses cercados das casas dunha clase social allea á miña, segundo escrita dun mes de novembro, a néboa pousada no piñeiral. Quero pensar que a erosión non é tan eficaz, pois que da parte das cunchas o calcio que nos alimenta baixo do humus que devoramos sen a piedade que corresponda. Peores dioramas percibimos na distancia. Así percoro o rastro como se tan pequeno regato termase do escenario, esmagando cos dedos as augamares, discernindo a sustancia primixenia que hoxe nos impiden posuir e que sempre tivemos diante de nós. Aceptaría pronunciar a palabra de tal xeito sen necesidade de xustificar a escoita, mais é imposíbel artellar o interrogante sen vos inmistir no proceso. É tan tarde xa que reparades na negativa e isto desata suficiente recendo. O máis perto que nunca endexa máis acataredes estar. E agora, no xesto de abrir os brazos, apaño o que de min foi descartado.